A historia é que este camiño que estamos aquí a ver antes era un camiño de servizo para as fincas estas que están aquí abaixo, que lle chaman orxás. Aquí baixaban os tractores, estaba ben feito e ao mesmo tempo servía de camiño que unía o Casal Carráns. Por aquí pasábamos andando, a xente que andaba viña por aquí pasaba. Unha vez que empezaron cas obras aquí de ampliación desta merda que fixeron aquí, obstruíron o camiño. O camiño antes iba máis pegado arriba, ahora o fixeronlo por aquí. Fixeron unha baixada por aquí, que como se ve, por aquí non pode baixar ni un tractor, ni un chimpín, ni nada. Por aquí imposible. E para baixar andando, ou traemos unhas boas botas e tal. E aparte deso, se está mirando que a Cachoiva está a punto de desbarrullarse todo para baixo, toda esta zona. E logo nos chegamos aquí que repararon tamén a baixada para Orxás, para fincas de Orxás, camiño de servizo por Orxás, que é o único que ten. Como se pode observar, o deixaron aí moi bonito en verán, e agora choveu. Está cheo de buracos, está cheo de tal, está rajado, está amenazando de irse daqui abaixo. Meterse para aquí con chimpín sería xogarse a vida, pola sencilla razón de que ou quedas enterrado, ou se te podes ir ti por aquí e chegar al abaixo, que é un bo desnivel. Isto é unha falta de atención, unha falta de compromiso do Concello cos veciños e unha falta de alguén que veña aquí e mire isto, porque seguro que alguén non estuvo aquí mirando isto, porque isto verdadeiramente, eu que veño, acabo de vir agora aquí, quedo asombrado de como está isto. Non se pode ir aí, os tíos que teñan que ir a erva, xa poden ir en helicóptero ou os pode levar o Concello no colo, porque por aquí é imposible. Imposible baixar aquí con algo. A de Portela, a Asociación de Veciños de Portela, dixo a Fomento. Fomento lle dixo, mira, que nós o que temos que facer é isto, a obra contratada é isto, se hai que facer algo ten que ser o Concello que fale con nós e sacarlle unha solución ou buscarlle unha solución a isto. Ora, nós por nós, sin que o Concello nos diga nada ni se preocupe, nós o que vamos a facer é acabar a obra, cobrar e tira, e el que veña detrás que corra. Eso foi o que ocurriu. Se falou co do Concello, dixo, non, o Fomento foi o que nos dixo, é o Concello que se ten que preocupar de que este camiño non quede cortado, quede en condicións. Eles fixeron o que fixeron, seguro que cobraron e se largaron. E agora quen ten o problema? Os veciños, porque no Concello non creo que por aquí pasen moitos dos que non están gobernando, seguro que ningún, porque se pasara algún por aquí ou unha de dúas. Ou é que non ten sangre nas venas ou ten horchata, porque calquer persona un pouco con sangre nas venas chega aquí e clavaría ao cielo. Joder, isto é unha vergoña pos veciños e po Concello.